Bo día a todos e a todas. Damos comezo á convocatoria extraordinaria urxente do pleno do 20 do 4 de 2026 coa seguinte orde do día. Punto número 1. Ratificación se procede da urxencia da sesión. Pois a urxencia da sesión ven dada para resolver a reclamación presentada polo Partido Popular, intentar resolvela para a aprobación definitiva do orzamento para, que os orzamentos comecen a andar e que non se vexan perxudicados os veciños e veciñas de Fene. Polo tanto, pasamos a votación ou hai palabras Partido Popular? Da urxencia? Pois pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 2. Toma de posesión da concelleira Rosa María Romero Castro. Rosa, porfa. Xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Fene con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo. Moi ben, pois benvida. Punto número 3. Aprobación. Se procede da inadmisión a trámite da reclamación presentada por Rocío Aurora Berto a Puente e aprobación definitiva do orzamento xeral do Concello de Fene do ano 2026. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Ola, bo día a todos e todas. Bueno, pois traemos aquí esta documentación porque, o pasado 16 de marzo tivo lugar neste pleno a aprobación dos orzamentos que se publicou no BOP o pasado día 18. Posteriormente, o PP presentou no derradeiro día de alegacións, o día 13 de abril, unha reclamación á aprobación dos orzamentos. Tras a revisión da reclamación presentada polos servicios xurídicos, tras a revisión por parte dos servicios xurídicos deste Concello, se determinou a súa inadmisión a trámite destas reclamacións e, polo tanto, traemos aquí a aprobación para, como dicía antes a alcaldesa, para a tramitación dos orzamentos e que non se vexan perxudicados a veciñanza. Partido Popular. Ola, moi bo días a todos. Benvida, darlle en primeiro lugar a benvida a nova concelleira do Partido Socialista. E nada, en relación coa reclamación presentada ao orzamento, a mesma foi presentada en tempo e forma. Queremos facer mención que os orzamentos, en primeiro lugar, do Concello de Fene están prorrogados os do ano anterior, dado que estamos no mes de abril, o Concello sigue funcionando igualmente, mal, pero sigue funcionando. E en relación coas alegacións que se presentan a este orzamento, queremos, en primeiro lugar, salientar a osadía da señora alcaldesa e as súas mentiras vertidas tanto no periódico como venres, o venres día 11 na televisión de Ferrol. En elas a señora alcaldesa manifestou que, pese a que se lle dera traslado ao Partido Popular, non aportará nada ao orzamento. Entonces, pese a que nós non estamos convencidos xurídicamente de que a presentación da emenda foi correcta e se debería de votar, neste caso é respecto ao incremento da carreira profesional dos traballadores e traballadoras do incremento económico e, entre outras cosas, para mellorar a situación dos traballadores deste Concello. Pero, dito eso, despois do seu análisis e despois de escoitar as palabras da señora alcaldesa e esa sodía e esas mentiras, pois non podemos máis que presentar estas alegacións para que se manteñan e que se debatan. En relación coas alegacións presentadas e co informe, todo se ha dito co debido respeto
Nos entendemos que os feitos determinantes son a vulneración do artículo 5.2 do ROM. O informe de Secretaría parte de unha de Secretaría e de Intervención, parte dunha inexactitude fática de especial trascendencia, pois afirma na páxina número 3 que a emenda presentada polo meu grupo foi incluída para o seu estudo, informe e consulta na comisión informativa. Compre sinalar que existe unha ausencia de correlación coa realidade procedimental. A emenda foi presentada en tempo e forma antes da comisión de que se convocara e non foi incluída na orde do día ni se incorporou ao expediente facilitado aos membros da mesma, vulnerando, por tanto, o artículo 5.2 do ROM, dereito de acceso á información dos asuntos a tratar. Ao describir un escenario de estudo informe que non consta no expediente, o informe de Secretaría e Intervención que ampara a non inadmisión destas alegacións se asenta sobre uns antecedentes que son inexistentes, o cual xa invalidaría as súas conclusións sobre a limpeza do procedimento. En concreto, na páxina 13 do informe onde se afirma que vai incluída na orde do día, cousa que non é verdade. A impugnación da inadmisibilidade, que está recollida no artículo 170.2, esta parte considera que estamos ante unha interpretación restrictiva do dereito de defensa. O mencionado artículo permite reclamar, cando a aprobación non se axuste aos trámites legais, o procedimento de aprobación inicial do orzamento, un acto reglado que inclúe necesariamente o cumprimento do artigo 5.2, un expediente completo, e o artigo 6.6, dereito ao voto do ROM. Entendemos que unha vulneración do ROM durante a tramitación do orzamento supón, de feito, un defecto do trámite de aprobación previsto na lei estatal. Polo tanto, a reclamación é plenamente admisible. Entendemos que tamén neste procedimento se vulnerou o dereito de deber ao voto, do artículo 6.6 do noso ROM. O informe sostén que o artigo 39 do ROM permite emitir a votación das emendas se o ponente non as acepta. Esta interpretación supone valeirar de contido o Estatuto do Concelleiro. O artigo 6.6 do noso ROM establece como un dereito e un deber esencial de cada concelleiro o de asistir con voz e voto e ás sesións. O dereito ao voto sobre as propostas presentadas legalmente non pode quedar supeditada á vontade dun órgano unipersonal oponente o uso da facultade de dirección de debates para impedir un sufraxio sobre unha emenda nivelada contra a ben a notareza colexiado do Pleno e tamén o propio artigo 6.6 do regulamento. O máis importante entendemos que sería a xerarquía normativa, o artigo 2 do ROM, respecto ás normativas que se sinala no informe técnico que acompaña esta inadmisión. O informe invoca a soberanía do ROM, pero esquece que no artigo 2 do mencionado regulamento establece unha obriga de cumprir o establecido na legislación do Estado, que é o que se está a omitir neste caso. Sobre a xurisprudencia citada no informe de Secretaría, o informe técnico cita diversas sentencias como a do Tribunal Constitucional do 214 en 1989 ou do Tribunal Supremo do 11 de novembro do 98 para defender a autonomía do ROM. Porén, unha lectura rigurosa de dita xurisprudencia leva á conclusión contraria a que sostén o dictamen técnico. Límites a autonomía. A propia sentencia do Tribunal Constitucional 214-1979, que se cita no informe técnico, citada establece que o ROM ten como límite franqueable os preceptos organizativos e funcionais da Lei de Bases de Réxime Local. Dado que o artigo 22.2 da ditada lei reserva o pleno a aprobación do orzamento, calquera interpretación do ROM que permita a un órgano unipersonal ou oponente vetar a capacidade de decisión do pleno está excedendo os límites que marca o Tribunal Constitucional.
Primacía da lei estatal. A propia sentenza que informa a que fai mención o informe técnico do 11 de maio do 98 di textualmente: a autonomía local non pode ignorar a primacía das leis estatal sobre regulamentos aprobados polos entes locais. Por lo tanto, o artigo 168.4 da lei estatal prevalece sobre calquer uso restrictivo do artigo 39 do ROM. E sobre a doutrina dos actos propios e o voto do RON en 2008, que fai alusión ao informe técnico con bastante incidencia. O informe senala que determinados concelleiros deste grupo municipal, en concreto dous, o meu informe solamente fai mención a un dos concelleiros do grupo municipal, pero neste caso seríamos dous. Non pode reclamar contra o procedimento, cousa que omite, pero por si se quere aumentar. Non pode reclamar co procedimento do ROM porque votou a favor da súa aprobación en marzo do ano 2008 e esta argumentación carece de base xurídica por dous motivos. A diferencia entre normas e interpretación. O que se impugna hoxe non é a legalidade do RON do ano 2008 en abstracto, senón a interpretación excesiva e abusiva que a alcaldía fai hoxe do seu artigo 39. Votar a favor dun regulamento de organización non implica utilizar que este se utilice décadas despois para vulnerar o dereito fundamental ao voto, que é o que alega o Partido Popular nas súas alegacións, artículo 23 da Constitución Española, ou o dereito a información, que tamén é un dos artigos que alega o Partido Popular, o artigo 5.2 do RON, a información que todos os concelleiros tiveran acceso a esa emenda que se presentaba por parte do Grupo Municipal en tempo e forma para o seu posterior debate e deliberación, a súa votación e o coñecemento de información. E dá dereitos irrenunciables. O dereito á participación política e o exercicio do cargo representativo é un dereito fundamental de configuración legal. Segundo a xurisprudencia constante, os dereitos fundamentais non caducan nin se poden considerar consentidos por actos administrativos previos. O cumprimento da legalidade e da xerarquía normativa é unha obriga permanente que non admite a excusa dos autos propios. A conclusión é que a aprobación inicial deste orzamento realizouse con un expediente incompleto en comisión e cunha privación o dereito ao voto ao pleno. Solicito que se recoñezca a discrepancia entre o pleno, entre o relato do informe e a realidade do expediente, en relación co que se facía alusión de que o informe recollía que a comisión fora convocada recollendo esa emenda para o seu estudio e debate, tal e como se recolle no informe, cal é falso, erróneo ou omitido, e que se admita a reclamación por existir defectos de formas esenciais na aprobación e que se procede á retroacción das actuacións para garantir que a vontade deste pleno se forme mediante unha votación efectiva e non mediante un simple asentimento ao criterio do ponente. Partido Socialista. Bueno, en primeiro lugar, queremos darlle a benvida a nosa compañeira do Grupo Municipal Socialista, Rosa Romero, que se incorpora con ilusión, con ganas de traballar por FENE. Estamos convencidos de que as súas achegas van a ser moi valiosas para seguir defendendo un proxecto centrado nas persoas e no progreso deste Concello. En relación ao asunto que se trata aquí, desde o Grupo Socialista consideramos que este é un tema de carácter técnico, xurídico, que xa foi analizado con detalle pola Secretaría e a intervención deste Concello. Por respecto e por responsabilidade cara ao traballo das habilitadas nacionais, consideramos que debemos asumir o seu criterio. Nada máis. Esquerda Unida. Bo día. Bueno, benvida por terceira vez. Gracias. Vamos a ver, con respecto ao asunto que tratamos, nos coincidimos neste caso co que di a voceira do Partido Socialista, nos apoiamos nos informes técnicos, como non pode ser de outra maneira, ese é o noso sentir con respecto a este tema. Menega. Bo día e benvida. En nome do noso grupo municipal. Máis alá das consideracións evidentemente xurídicas que establece a secretaria municipal e a interventora cando veu o orzamento a pleno e posteriormente na contestación a esta
a esta reclamación que foi o Partido Popular, eu creo que temos que facer un pouco de memoria e situarnos na situación, no lugar da comisión informativa. O Partido Popular efectivamente presenta unha emenda e, como di o Ron, quen fai a proposta non a acepta. E non aceptala implica non incluíla, nin debatila, porque é unha cuestión principal, que o orzamento se aproba por maioría, tanto na comisión como no pleno. Co cal, se a emenda tivese apoio suficiente neste pleno, o orzamento non sería ni siquiera aprobado. Teríamos que retiralo e sometelo a mellor consideración da comisión informativa e posteriormente do pleno. Cousa que non se diu. Recibiu 8 votos a favor e a súa emenda, como moito tería os seus votos os do seu grupo, porque ninguén neste pleno manifestou ninguna postura de apoio á mesma en ningún momento. E vostede, o único que está facendo neste pleno, e incluso coa presentación da emenda, non é mellorar o orzamento municipal, que, por certo, empeoraría sustancialmente, porque reducían diñeiro para a aprobación do pexón, para poder sacar a licitación, reducían diñeiro en saneamento, reducían diñeiro en mantemento de camiños de accesos a vías públicas e reducían diñeiro en limpeza e desbroces. Eso era o que pretendían vostedes reducir para subirlle presuntamente o salario aos traballadores e traballadoras deste Concello a través dunha mellora da carreira profesional. Digo presuntamente porque esa carreira profesional hai que negociala, hai que acordala e sustanciará unhas partidas, un incremento de partidas que, como se explicou no pleno, estaban xa recollidas con 46.000 euros e que os máis de 5 millóns de euros do orzamento en materia de personal permitían, unha vez pechada esa negociación, incrementar esa partida, se fose necesario, antes de que rematase o ano. Incluso podríamos chegar a aprobalo este ano, aplicar os 46.000 euros e no ano 27, con carácter retroactivo, aplicar os incrementos que se acordasen. Hai múltiples fórmulas. O que sí temos claro que os camiños hai que desbrozalos, que o pexón o temos que sacar a licitación, que os camiños hai que asfaltalos, e iso é o que vostedes pretendían reducir. En fin, estamos ante un filibusterismo político de primeiro nivel, ou de segundo nivel, porque non están vostedes ante o uso da palabra nin a convocatoria deste pleno dilatando máis alá do que esta propia tramitación, pero si están vostedes dilatando sin sentido a entrada en vigor do orzamento. Houbo 2 ocasións na que a súa emenda foi non admitida por quen facía a proposta, tal como di o RON, e senón o que teñen que facer é traer unha proposta de modificación do RON, como fixemos e como fan vostedes e facemos nós e todos os grupos presentes cando se presenta aquí calquer asunto por calquer parte do grupo, que cando se presenta unha emenda a calquer documento se admite ou non se admite por parte do propoñente, ben sexa de supresión, ben sexa de inclusión ou o que seña. E se o que propón non quere esa emenda, nin se vota a emenda. E así o fixemos neste Concello sempre. Pode ser correcto ou incorrecto, pero é o que temos aprobado no noso ROM. E todo o que veu a decir e o que veu a argumentar nesta reclamación que o di vostede mismo, donde se explica expresamente que no caso de non ser admitidas as emendas por parte do propoñente, a proposta someterase a votación a original. Xa non se debate, xa non se vota a emenda. É unha cuestión puramente formal de como temos nós no Concello de Fene desde o ano 2008 regulado isto. Se pode cambiar perfectamente, pero o que están facendo é dilatando a entrada en vigor do orzamento, eu creo que con excusas, porque o orzamento se aprobou con 8 votos a favor. Partido Popular. Bueno, como xa dixemos na comisión informativa, o Partido Popular entende a postura do Partido Socialista e posiblemente nós na súa posición tamén o faríamos. Realmente aquí non estamos como xurídicos, porque eu creo que non somos ningúns. E, evidentemente, temos que seguirnos polo que sería os informes técnicos e xurídicos. Se eu non fora proponente, entendo a postura do Partido Socialista. Como Grupo Municipal do Partido Popular e o promovente, pois, bucea un pouco no propio informe que se traslada e da lectura e da interpretación
que non temos por que coñecer, pois entendemos que a interpretación é errónea. Por eso, decirlle o voceiro do Bloque Nacionalista Galego que as súas interpretacións legais, permítame que lle diga que esta concelleira non ten nin idea de legislación, pero creo que usted bastante menos, nin interpretación das normas. Realmente, quen interpreta as normas son os xuzgados e os tribunales. Os xueces e os tribunales son os que interpretan as normas. Entendo que usted se considera por encima de todo e que era o máis coñecedor. Eu xa lle digo, son unha P14 neste aspecto, pero creo que usted un pouquiño máis. Dito isto, decirlle que cando di vostede que esta emenda non tería o apoio de ninguén, bueno, é que o Partido Socialista non tuvo oportunidade de pronunciarse sobre esta emenda, non se lle permitiu. Non lanza usted unha pelota a un grupo municipal o que non se lle deu traslado. Se usted fala polo grupo mixto, tampouco sei, porque non se lle deu traslado desa emenda tampouco, para que poidera votar. Non sabemos cal é a postura do Partido Socialista nin do grupo mixto. A súa sí, que son os promoventes. Bueno, ou o goberno, eso xa non o sei, pero que teño claro que o Partido Socialista que está na oposición non se pronunciou sobre esa emenda, para nada. O sea, non poden decir os traballadores non tuveron un aumento na carreira profesional porque o Partido Socialista non apoiou esa emenda. Entonces, non atribúa ao resto que esa emenda non iba a salir para adiante. Dito isto, a dilación do orzamento, o único responsable é o Grupo Municipal do Goberno, a Concellería de Facenda e o Goberno deste Concello, o Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Mixto, por traer os orzamentos a súa aprobación en marzo. Os orzamentos teñen que entrar en vigor en xaneiro. Eso primeiro. A dilatación da entrada dos orzamentos en vigor, os responsables son ustedes, que non os traen en tempo en forma. Entón, se hace un acto de contrición, ou como vostedes lle chamen, por mi culpa, e primeiro asumen ustedes. O segundo problema que teñen vostedes, mire, xa lle dixemos moitas veces, o Partido Popular lle incomoda, non lle gusta, non lle gustou nunca, xa sei que agora menos, non lle gustou nunca, pero nin aquí nin ningún lado, é unha cousa que lle está como tal. Pero a xente de FENE vota o Partido Popular en maior ou menor medida. E dixemos no debate dos orzamentos. Temos casi o doble do voto do Partido Socialista, temos casi os mesmos votos que vostedes. Temos 6 concelleiros, representamos os votantes de FENE. E temos unha serie de dereitos e de obligacións que ustedes teñen que respetar. E ustedes, o Bloque Nacionalista Galego, xa son reincidentes no feito da vulneración dos dereitos fundamentais. Hasta 8 sentencias co tema de 2 concelleiros lle tuveron que decir o anterior alcalde do Bloque Nacionalista Galego váyase xa. Ustedes, o Bloque, paralizaron o debate dunha moción de censura onde, por certo, aparte de haber 7 sentencias do contencioso administrativo, hai unha sentencia penal a unha compañera súa por prevaricación. Entonces, ustedes non me falen, veñan aquí, ai, es que tal, es que toma. No, os primeiros en dilatar os orzamentos son estos. E teñen que respetar. E non solamente estos 6 pailáns, que para ustedes seremos 6 tontos, e que non lle importamos nada, sino polo que nos representamos. E non se olvide, ustedes, cando están aí, non gobernan para o Bloque Nacionalista Galego, para os que os votaron. Gobernan para todos, para todos. E entre todos están os que votan o Partido Popular e non os votan a ustedes, nin o Partido Socialista, nin o Grupo Mixto. Espero que iso lle quede moi claro. En canto vostede ven aquí coa retraca e a matraca de decir ustedes non queren que se aprobe o pensión, non sei que... Mira, usted iso lle queda moi ben. Mire, usted, xa yo dixe naquel pleno, foi concelleiro de Facenda e trouxen os orzamentos. Eu fui concelleiro de Facenda e trouxen 2 orzamentos aquí. O concelleiro Justo Ardá é o concelleiro Facenda ahora. El non fai os orzamentos. El non quita nin pon daqui, oi, se senta un día no seu despacho, vou a facer os orzamentos. Non é verdad. O goberno fai propostas e quen fai os números son os técnicos. Entonces, cando os humildes concelleiros do Partido Popular fan unha emenda para incrementar a carreira profesional dos traballadores deste concello, fan unha serie de propostas, pero desde logo que non se fan os números. E usted non minta dicindo que se está reducindo o pexón. Porque, mire, a modificación do pexón xa vai incluída no orzamento do ano pasado. Xa vai incluída no do anterior. No do anterior. O problema de que non salga o pexón non é da emenda do Partido Popular, é de vostedes e de usted, que é o concelleiro de urbanismo, aparte do voceiro. Entonces, deixe xa de merdar. Que o Partido Popular presente unha emenda e que produzca que se rebaixen en certos apartados non lle afecta nada ao pexón.
Nada de nada, nin os desbroces, e non mita. E se usted considera que lle afecta eso, pois saque a partida do outro lado. Pero non tergiverse, non tergiverse. A modificación do PEXón xa estaba presupuestada no orzamento do ano anterior, e do ano anterior, e anterior, e anterior, e anterior, e non hai modificación do PEXón. Entonces, mira, lle queda moi bonito, pero non se lo cree nadie, porque a xente xa o sabe. Non é algo que teña que usted que modificar este ano. Non, que xa leva moitos anos tendo que modificar. E a partida consignada. Eso sí, sin tocar, porque non fixeron nada. E dito isto, é unha vulneración clarísima dos dereitos dos concelleiros. E é unha osadía, porque a ustedes non lle costaba nada que esa emenda se votara, si tal como di usted está convencido que ningún grupo político iba a apoiar. Será porque usted o tiña falado. Será porque usted o tiña falado. E nos consideramos, todo sea dito, co debido respeto, que a actuación do Goberno municipal foi incorrecta, coa non admisión a trámite e votación desa emenda. Outra cousa que a emenda se aprobara. Creemos que foi errónea e equivocada e consideramos que vulnera os dereitos dos concelleiros. E non solamente eso, sino o dereito dos veciños. Realmente no debate do pleno non había ninguén, pero sí que é certo que é un acto público que se pode despois ver por os distintas canles informáticas, en concreto por YouTube, se pode acceder a él, e impide os veciños e as veciñas saber cal era e coñecer esa emenda que se iba a plantexar e os motivos, mellor dito, os motivos, e entre os que o público que poda visualizar iso estarían os traballadores e as traballadoras deste concello, os motivos polos que non se admitiu esa emenda. E iso nos parece moi importante, moi importante. E dito isto, pois nós non temos nada máis que manifestar, decirles que non tiren balóns fora, como fixeron no ano 2017, con aqueles informes sobre aqueles dous concelleiros non adscritos, que a xusticia foi impepinable, indubidable en todas e cada unha das sentencias e resolucións judiciais que ditou, non sexan así. E hai que ter un respeto. E se ustedes se hubieran sentado con estes concelleiros do Partido Popular, con estes, con todos, non, co voceiro, esa emenda se lle iba a propoñer. E estaría máis que falada. Nos convocaron dun día para outro, a lei o permite, ustedes teñen a capacidade organizativa. Nos contra eso non vamos a ir. O presentamos antes de que se convocara a comisión e volvemos a reiterar. O que se vulneraron son os dereitos fundamentais dos concelleiros, ese dereito a voto e o dereito de información e instrucción do expediente correctamente. Partido Socialista. Nós non imos entrar nese debate de fondo, reiteramos o noso respeto ao traballo da Secretaría de Intervención deste Concello, que son habilitadas nacionais e son as que teñen o coñecemento e a forma correcta de interpretar as normas. Non obstante, si se considera, igual debería abrirse unha reflexión sobre o Regulamento Orgánico Municipal. Para eso está este organismo, para modificar o que se considere que non está funcionando correctamente, tendo en conta que o ROM as últimas modificacións son do ano 2020, se non me equivoco. Igual habería que actualizalo. Dito o cal, nosotros imos absternos. Izquierda Unida. Sí, vamos a ver. Nada, quería comentar algunhas cousas con respecto ao que a intervención da vicevoceira do Partido Popular. Vamos a ver, eu non entendo cando fala de pronunciamento de grupos políticos sobre a emenda, que di que non estábamos, como que non tiñamos acceso á emenda ou algo así, quero dicir, se alguén quixera facer algún pronunciamento nese sentido no pleno, creo que aquí sempre se funcionou con total liberdade. Cando alguén quixo intervir sobre algún punto, creo que nunca se lle negou a palabra a ninguén. Se alguén quixera facer algún pronunciamento sobre esa emenda, creo que
ninguén llo iba a negar, vale, eso por un lado. Despois, bueno, aquí é que esta historia de que a xente de FENE que vota o PP, todo isto, a entrada en vigor dos orzamentos, quero dicir, eu lle vou recordar ao Partido Popular que houve algún tempo no que vostedes non presentaban orzamentos, vale? E podo relembrar, pode rebobinar plenos, no que o mellor estábamos no mes de novembro e lle dicíamos ao seu compañeiro que en aquel momento levaba Facenda que se metera xa cos orzamentos do ano seguinte, porque non tiña sentido que veña cos orzamentos do ano 2019 en novembro do 2019. Entón, pode rebobinar e pode preguntar á xente que estábamos nese momento que o lembramos. Entón, a entrada en vigor dos orzamentos, claro que debería de ser a 1 de xaneiro, pero, a ver, non presumamos do que tampouco non fixemos. Despois, a preocupación pola veciñanza, sobre todo, bueno, a xente que vota o Partido Popular, a preocupación pola veciñanza eu entendo que ten que ser polo que vota o Partido Popular e polo que non vota o Partido Popular. A min o que me sorprende un pouco é o motivo que vostedes dixeron ao principio da súa intervención, da primeira intervención, para presentar esta emenda. Vale, presentar, o sea, poideron presentar a emenda ao día seguinte do pleno. Esperaron ao último día, á última hora. Eso non é preocupación pola veciñanza de FENE. Vale? Dilataron a presentación da emenda un mes. Por favor, estou intervindo eu. E se ten algunha dúbida, despois revise o visionado do pleno, porque vostede sempre fai o mismo. Con vostede hai que ir sempre a revisar o pleno. Vostede dixo, presentamos esta emenda porque non lles gustou as declaracións que fixo. Vale, o que queira. Porque non lle gustaron as declaracións que fixo a alcaldesa na televisión e na prensa. Vale, eu creo que ese non pode ser un motivo para presentar alegacións, emendas ou o que vostede queira. Vale, se non están de acordo con algo, vostede se calquera. O motivo de... mire, eu lle vou dicir unha cousa. Me parece unha falta de respeto tal ao que fai vostede ríndose cando os demais estamos intervindo que é brutal. Eso sí que para salir na tele e na prensa. Vale? Porque cando vostede intervén, os demais estamos calados e escoitamos e nin interrompimos, nin nos rimos. Vale? Entón, podría ter un pouquiño de respeto e de educación. Vale? Bien. Entón, a min ese motivo de que presentamos estas alegacións por lo que non nos gustou o que vostede dixo na prensa e na tele e non sei onde máis, non me parece un motivo de peso. Se hai unhas alegacións para presentar e se pensa na veciñanza, non vamos a esperar o último día, a última hora, vamos a presentar a salida do pleno, se fai falta. Vamos, é o que entendo eu. E despois, bueno, a admisión das emendas e de alegacións e todo isto, eu aquí coincido co que dixo o Polo. Eu non lembro aquí votar, cando non se admiten, non se admiten. Non lembro, pode ser, pero non lembro que se teñan votado emendas nin alegacións cando non se admiten. Eso é o que eu lembro. E despois, bueno, o respeto pola xusticia e todo eso, bueno, eso sí que me dá risa, non me río por respeto, pero eso sí que me dá risa. Porque, bueno, decir que hai que ter respeto pola xustiza, cando estamos vendo que a xustiza solo é xusta, entre comillas, cando a quen se está xuzgando é alguén do PP, bueno, a ver, non faga así, vale, non faga así, vale, porque o estamos vendo día a día. Vale? Cando os que están sentados no banquillo son do Partido Popular, non me acuerdo, non sei quién é ese Rajoy, yo non estaba, yo non me acuerdo, eso lo lleva mi mujer e eso lo lleva mi marido. Pero cando non son do Partido Popular, a xustiza, eu digo claramente, o que ten de xusta chegalle moito. Vale? Chegalle moito. E as probas temos aí día a día, prensa, televisión, en todo, a eso nos podemos remitir. Vale? E pola miña parte, nada máis. Benega. 4 consideracións. Este Concello ten orzamento, a pesar de estar en minoría no pleno, este Concello ten orzamento en minoría e o único Concello na comarca que ten orzamento no 96 en minoría. Non sei se iso é un problema para o Partido Popular, para este goberno municipal non o é, é un orzamento que mellora a calidade e os servizos para a veciñanza de Fene, incluída a adxudicación próxima do Pexón. Segunda consideración, a falsa defensa dos traballadores que foi do Partido Popular é ruborante,
Porque cando un señor presidente do Partido Popular fala de que o salario mínimo teñen que ser 735 euros e vostedes veñen aquí a falar de subidas ficticias, sin negociar cos traballadores, non fa máis que un exercicio de cinismo. Terceira consideración. Tiveron 3 ocasións, incluída esta, para falar da súa emenda. E van ter 3 ocasións en exercer o seu dereito ao voto, igual que todos os presentes. E cada un votará en conciencia e en responsabilidade do que teña que votar. Aquí non se conculcou ningún dereito a ninguén. E a cuarta, a xustiza non nos deu a razón no proceso de moción de censura, pero o pobo de Fene fixo o que tiña que facer cos 2 tránsfugas, que foi sacalos do medio. Bueno, pois pasa... E por qué? Por alusións quere falar? Sí, xa para rematar. Mire, señora concelleira do Grupo Mixto, usted creo que non entende absolutamente nada do que se fala neste pleno, pero xa non digo do que fala o Partido Popular, sino do que fala o resto. Aquí o que se trae son unhas alegacións que teñen un plazo para a súa presentación e están presentadas en tempo e forma. Despois decirlle que a ningún destes concelleiros que forman parte do Grupo Municipal foron condenados por o exercicio ilexítimo das súas funcións como concelleiros. Ningún por vulneración de dereitos fundamentais, nin sendo alcaldes, nin formando o grupo do goberno, ningún. Este Grupo Municipal do Partido Popular. Se usted se quere ir a Rajoy, me parece moi bien, pero non tire balóns fora. Hai que asumir. Usted sí que foi non condenada, pero sí condenada ao pago da condena en costas, o seu grupo municipal, por tamén os poñerse ali, que, por certo, creo que non pagaron. Dito isto, creo non, estou convencida que non as pagaron, tampouco se presentou a execución. Pero dito isto, en relación coa última intervención do bloque, e, por certo, quería aclararlle, usted, aquí non se lle vetou a palabra a nadie, non tergiverse, non malinterprete, o Partido Socialista nin vostedes non se pronunciaron sobre esta emenda. Eso usted o recoñecerá. Xa que revisa tantos plenos para contradecirme a mí, usted será consciente de que usted esta emenda non a votou. Esta emenda retirouse por parte do Goberno. Nese coincidimos todos. E iso foi o que dixen na miña intervención, que o Partido Socialista non a votou e usted tampouco, nin sí nin no. Vale. E xa por último, voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. O sea, que ustedes me falen de incongruencias porque o presidente do Partido Popular en Madrid, mire, nós cando falamos do orzamento municipal. Nós cando falamos dos traballadores do Concello de Fene, que son sobre os que podemos ter unha certa competencia e unha certa poder de decisión, tanto no noso voto como na oposición, como ustedes no goberno. E despois, decirlles que esa consignación presupuestaria é moi importante, porque establecer dereitos, como xa dicíamos no pleno, sin unha consignación presupuestaria que o avale, non ten máis recorrido, sería papel mollado, como foi no seu momento. E usted nos dice que tuvimos 3 ocasións. Non, tuvimos 3 ocasións para gritar contra unha parede, pero non tuvimos 3 ocasións para debatir sobre esta moción e para que se votara. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pois queda aprobada a inadmisión a trámite da reclamación presentada polo Partido Popular e a aprobación definitiva do Orzamento Xeral de 2026. Damos por rematada a sesión. Grazas a todos e a todas.